tardes. Bueno, vamos a vamos a continuar con esta segunda edición das mulleres que opinan son perigosas. Eh, meu o meu nome é María Varela, son xornalista en Pontevedra, do diario da cidade, do diario de Pontevedra, e eh, a min me toca presentar a seguinte ponente que é Ana Romaní, ainda que sei que que non precisa presentación para moitos dos que estades aquí. Eh, eu antes de dar paso quería dicir que bueno, hai un ano tiven a sorte de participar tamén, de estar presente nestas, eh, nesta na primeira na que foi a primeira edición das mulleres que opinan son perigosas que xa se dixo esta mañá que fora un éxito e que foi unha experiencia eh, maravillosa penso para, para o público e para todos os que, todas as que participamos aquí eh, quero dicir que eh, estou moi contenta de que se celebre, de que se chegue a celebrar esta segunda edición, que era unha das cousas que, fala, que falábamos. E creo que é necesario pois, eh, non deixar de dar as grazas ás persoas que fan que isto sea posible, porque a todos nos gusta que na nosa, que na nosa cidade, non? é un orgullo que Pontevedra pois, se xa un, nesta fin de semana eh, a capital do columnismo, de, do xornalismo, pero iso leva un traballo detrás. Entón, bueno, pois, ainda que xa yo dixen personalmente, creo que hai que recoñecerlle a Susana Pedreira e a Diana López Varela pois este esforzo para que este ano tamén teñamos o Congreso e, bueno, e as institucións, non? que tamén o Concello de Pontevedra e a Deputación que o impulsan e que fan que se xa posible. Creo que é un orgullo que se celebre en Pontevedra. E... E, bueno, como digo, creo que a persoa que teño ao meu lado eh, non precisa moita presentación, é a voz referente do xornalismo cultural galego, sen ninguna dúbida, Premio Nacional da Cultura, bueno, desde logo unha, unha honra para min estar aquí sentada contigo, e ademais de que, bueno, ademais de que coñecemos a túa voz de sobra mm. e o teu programa, e, bueno, o que decía, que unha, unha gran honra para min presentala ten as súas costas un montón de premios. Eu podería empezar a citalos, pero vamos a lembrar eh, moi pouquiños premios a súa trasectoria profesional e o seu compromiso, Premio Atlántida do Gremi de Editores de Cataluña, Premio da Asociación Española eh, de Lingua eh, a Mellor Sornalista Cultural, Premio de Poesía, Premio da Terceira Gala do Libro Galego a Trasectoria Cultural e eh, Periodismo Cultural no 2018. Bueno, poderíamos estar dicindo un montón deles, creo que algún ataudísimo fatal agora o nome, pero, pero están aí. Eh, das outras sectoria temos que destacar que desde o ano 89 formas parte da familia da Radio Galega, desde o 90 ata xuño do ano pasado dirixía e presentaba o programa cultural referente de Galicia na radio, sen dúbida alguna, o Diario Cultural, e eu creo que alguén debe de pensar que efectivamente Ana Romani é unha muller perigosa, non? porque a afastaron desa de dirección eh, desmantelaron completamente ese proxecto que xa non ten nada que ver eh, por isto creo que ademais pues, pois é moi boa idea tive este moi boa idea de, de traer acta aquí escritora, poeta eh, membro da Real Academia da Lingua por agora de número pero bueno, nada eh, estarás aí, creo que xa non me vou enrollar máis deixo vos eh, con Ana Romani Bueno, moi boas tardes a, a todas e a todos. Eh, Moitas grazas a María pola presentación. Eh, quería en primeiro lugar agradecer organiza, as organizadoras, a Susana, a Diana, eh, o Copite para estar aquí. Eh, é moi grato realmente. Pero sobre todo que quero agradecer a esa organización do, do encontro que exista algo así, que existira o ano pasado, que exista este Porque é moi, moi sempre foi moi importante para as mulleres, para a historia das mulleres, para o feminismo, organizarnos, crear espazos de confianza, de seguridade, de encontro, espazos que nos permitan intercambiar ideas, descubrir puntos de vista, en fin. De alguma maneira, eu creo que a historia do feminismo e a historia das mulleres se construe e reconstrue tamén constantemente grazas á creación destos espazos de, de confianza, de apoio. E se sempre foron necesarios, eu creo que agora uf, son moitísimo máis. Moito máis, porque o futuro mm, pinta con moitos desafíos. Así que vai ser moi importante ter espazos de, de encontro e de, e de apoio. Estes días previos estiven así revisando un pouco os vídeos do ano pasado, porque non, non, non puiden vir, E a verdade é que, bueno, o optimismo, por exemplo, de Rosa Montero, ese optimismo eu envexeino, porque eu son unha optimista, pero optimista así de longo percorrido, non? De, de distancia longa, pero a distancia curta non me dá para moito, para moito optimismo, sobre todo tendo en conta como están os medios, eu creo que os medios de comunicación neste momento están claramente na UCI, na sala de urxencias, e ademais tamén sabemos a quen lle toca sempre cando algo enferma. Por lo tanto, temos que estar un pouco precavidas. Bueno, tentarei que a miña intervención sexa mm, esperanzada na desesperanza e eh, optimista no pesimismo. Porque tamén é certo que eh, sabemos que os materiais da ilusión, da alegría, da, do entusiasmo, son imprescindibles se si queremos iniciar proxectos de cambio, proxectos emancipadores, proxectos alternativos. Así que, sei, no? vou tentar utilizar eses materiais. E, hai un, un grafiti de Mulleres Creando, que é un colectivo de mulleres eh, de Bolivia, un grafiti nas paredes da paz, que di a nosa vinganza é ser felices. Pois iso, tentarei ser vingativamente feliz. Tamén roxi Braidioti, a, a filósofa, di abandonarse a tristeza significa tamén abandonarse a ignorancia. E iso é moi pouco xornalístico. Así que imos tentarnos abandonarnos a, a ignorancia. Motivo para alegría hai, non? Eh, si temos a memoria do, do 8 de marzo do ano pasado. Foi moi estimulante, foi maravilloso, Tamén é motivo de esperanza e expectativa deste 8 de marzo que temos aí as portas, esa é a alegría, aí tentarei situarme. Ao final, as mulleres temos unha memoria de construcción e reconstrucción constante na resistencia. Ao final, vimos dos corredores en sombra, dos cuartos pechados, dos sotos da historia, así que debemos ter unhas fibras ben resistentes para seguir creando constantemente alternativas de, de vida. E eu creo que unha boa mostra desa capacidade de reinvención e de mobilización constante pois foi neste ano pasado eh, o Movimento de Mulleres de Negro da Televisión Española ou os vendres Negros da, de, de Defende a Galega, o xeo 41 Benres Negro de, de Defende a Galega. E tamén é eh, motivo de estimulante esperanza pois a capacidade que temos de organizarnos, aí está, por exemplo, o colectivo de xornalistas galegas, que é algo moi esperanzador. Así que, ben, temos motivos para a alegría, máis esgotador esta sensación de estar eh, a comenzar sempre, a nosa ausencia dos libros da historia, dos manuais de literatura, a nosa ausencia das universidades, eh, en fin, danos a sensación, a percepción de que sempre comezamos, sempre estamos comezando. E o certo é que non é así, non vimos da nada, temos memoria, temos historia. Eh, eu non sei se María Xoxe Porteiro falou, se falou, dixo, mm, disculpa de reiteración, non sei se falou do álbum de Mulleres, que é unha web que hai no Consejo da Cultura Galega, que pon en valor, reescribe a biografía das mulleres na historia de Galicia, a súa biografía e o seu perfil profesional. Non? Son desos materiais importantes, moi necesarios. Aí hai unhas cantas xornalistas. Quero dicir, nos, nos eh, formamos parte de algo. E ese formamos parte dun colectivo con memoria, con historia, eu creo que é moi importante. Non só non so para nós, para sabermonos dun tecido máis amplo, senón tamén para hm, nos nosos traballos poñelo en valor, que decir, para reescribir constantemente a nosa historia e o relato do mundo e para iso temos que ternos tamén esa, esa memoria. E, as mulleres que opinan son, son perigosas e, e para elas e para nós o xornalismo é un exercicio de, de risco. Sempre o foi, sempre o foi. Xa Rosalía de Castro sufriu as, As consecuencias de escribir cousas inadecuadas e improcedentes, isto entre comillas, obviamente, e senón aí están aí os, da, os 200 seminaristas que apedrearon a imprenta, os cristais da imprenta, onde se ia publicar un texto seu, el código, e se anunciara. Eles ameazaron con, con apedrear os cristais da, e así, e así o fixeron. O, o, texto non se publicou, polo menos dase, dase por perdido. Rosalía daquela xa era unha escritora coñecida, xa, xa frecuentaba a, a prensa. Iso foi no ano 1864. Anos despois, no ano 1881, publica outro artigo na, na, na prensa en el imparcial que xera unhas reaccións iradísimas, durísimas, críticas. Foi un episodio, intuimos que moi duro, da súa, da súa vida. Así que, xa vedes, 150 anos despois de Rosalía de Castro, as mulleres que opinan seguen, seguen a ser perigosas e o xornalismo é un exercicio de risco. Agora, o único que muda é tal vez o soporte, que as pedradas son digitais, pero, bueno, a opinión é un, un eu xuxeito que discirne, que, que pensa por si sí soa, en ese pensar por si sí soa, de algún xeito desafía unha certa tutela que ainda hoxe moitos casos se mantén de xeito tal vez máis sutil, máis solapado, pero es explicarte como son as cousas en, en realidade. Pero realmente o espazo público, o espazo dominado polas palabras, a linguaxe, a entoación, a maneira de facer, desexpresar mm, masculino contundentemente masculino por por historia, por séculos. É unha muller que ousa expresarse por si sí mesma, decir o que pensa, hm, mm, dun algún sitio é é desafía. e é, é perigosa, pero non todas igualmente perigosas, e non todas co mesmo grao de perigosidade. Eu vou explicar, vou explicar isto. Entre a cota e a disidencia Eu creo que o sistema está disposto a admitirnos sempre que a nosa presenza justifique a súa consolidación e reforce a súa democracia, a súa igualdade. Porén, expulsanos se as voces son disidentes, fora de liña e non reforzan o seu código. Iso sí, todas as mulleres estamos permanentemente sometidas á avaliación constante da nosa operatividade na engrenaxe. evidente que o pasado 8 de marzo puxo nas nas asiendas, na asienda pública, na asienda dos medios, das empresas, da publicidade, dos partidos, as mulleres. Dirían máis as mulleres que o feminismo. E gustaríame chamar a atención sobre os efectos diso. Porque se ven é moi positivo e é, é, é moi feliz é, finalmente termonos reconhecido como suxeitas da historia con capacidade de acción e de intervención como aconteceu no 8 de marzo. Creo que tamén deberíamos considerar os efectos desa xenda de mulleres e estar atentas. Estar atentas aos riscos de simplificación, uniformización, mercantilización, lavado de cara. Bueno, logo retomarei isto. Vou entrar un pouco coa materia cultural porque Susana eh, pediroume que, que falara un pouco de, de cultura. Eu levo 29 anos facendo información cultural nun medio público, esa experiencia desde a que falo, pero falo tamén, quero falar tamén desde o lugar de lectora e de ointe, que é un lugar necesario sempre para non, para non perderse. A información cultural... O xornalismo cultural é un dos ámbitos onde se fai moi evidente a gran mutación que o mercado imprimiu nos códigos da comunicación. O que antes era un espazo exquisito, selecto, de minorías, condenado a horas intempestivas de absoluta militancia cultural, mmm, áspero, eh, aburrido, e toda esa serie de prexuizos e tópicos que durante anos acompañaron a información cultural, por desgraza. Pois o que antes era iso, agora é un bazar de múltiples e coloridos andéis co ritmo vertixinoso e machacón das grandes superficies comerciais. E a cultura, pois, anda por aí, apertadinha, anda por aí, apertada entre lecer, tendencias, espectáculos, formas de vida e comida para levar. E baila ao son das grandes corporacións e dos seus departamentos de creación de contidos. E agora tal vez sexamos algunhas mulleres máis para comunicálo. Porque é así. Chegamos sempre cun poquinho máis de fluidez ás profesións cando están en crise. E chegamos ao xornalismo cando a profesión está máis en crise, peor pagada e cús niveis de explotación alarmantes a espectacularización da cultura baila ao mesmo ritmo que a espectacularización da información. Viste os, mesmas, os mesmos traxes, acentúan as mesmas, as mesmas vocais e véndese nos mesmos titulares. A sensación, o sensacional, o único, a innovación, eh, as vendas, a primeira gran algo. Os titulares veñen feitos, As, entre, as entrevistas moitas veces tamén, e a xenda está marcada pola vertixinosa ansia do último e pola ansiedade dos gabinetes de prensa. E curiosamente as mulleres aí comenzamos a vender. Ben, precisamente agora, cando deixou de ser ocupación de alta exixencia e erudición, espero que se perciba a ironía, Todo isto produce ao tempo que se desmantelan as redaccións, valeiranse as redaccións, o panorama é desolador, con profesionais do, do periodismo expulsadas, ou facendo os traballos unhas condicións de devaluación continua, constante. Obviamente, eu non comparto ninguna destas dúas visións da cultura, nin a, nin a elitista, nin a da superficie comercial. Eu son das que ainda pensan que o xornalismo cultural é xornalismo. E, polo tanto, é análise, son datos, son enfoques que contextualizan, que ofrecen elementos de xuizo, é debate, é dignidade e respeto ao ínte, ao ínte, ao lector, é desvelar claves, é ler entre liñas, e desde esa perspectiva, e como eu son feminista, o feminismo cruza toda a actividade da da información. Non nun exercicio de reiteración, de reiteración militante, senón na observación da realidade con algo de memoria da expulsión, con algo de coñecemento do presente e con algo de ilusión transformadora. O feminismo está na pregunta que facemos, na noticia que reproducimos ou non, na declaración que reiteramos ou non, está na escolla do tratamento, está na inclusión da experta como voz de autoridade, está na linguaxe e non só ten que ver, obviamente, cos temas das, das mulleres, ten que ver coa construción do mundo que relatamos e cos materiais que ofrecemos para que quen nos escoita faga o seu propio suizo, teña elementos de suizo. E non se vexe sometida a sistemática violencia de mentiras como verdades e de simplificacións como exercicios de, de síntese. No caso noso, no que respeta a cultura galega, o desafío é muitísimo maior entre a inercia da tiranía do comportamento que imprime o mercado, a imposibilidade de competir, a reproducción mimética do modelo e a exixencia de excelencia para sobrevivir o deserto esténdese diante nosa. E, ainda así, a vitalidade creativa e a perseveranza nas múltiples formas de activación cultural é moi estimulante e asombroso. Magua que a esperanza da súa visibilidade, alén do traballo de algúnas revistas e do esforzado traballo dos medios digitais de algúns, Magua que a esperanza da visibilidade este depositada nas contas de Twitter e de Facebook. Bueno, nestes días, eh, con motivo desta intervención, déuseme por rastrear na, na prensa, na prensa, na, na prensa escrita, eh, durante varios días, nas páxinas de cultura e nas páxinas de, nas páxinas de opinión, a participación de, de xornalistas, eh, artigos de opinión, eh, eh, información, Dixen, si, si non si no, veia no ser que cambiaran as cousas. E eu quedara un pouco... A séculos atrás. Entón, empecé a tomar nota, a facer comparativa. ben Bueno, catro días realmente, só, eh? Catro días. A proporción mantiñase todo o tempo. Iso sí, chegando a fin de semana, a fin de semana, claro, son... Eh, eh, hai máis lectura de prensa, son os suplementos de lecer, de cultura, aí parece que incrementábase a diferencia entre senaturas femeninas e, e, masculinas, de mulleres e de homens, pero bueno, tamén me pareceu ver que nos facíamos máis entrevistas, e, eles máis análisis, máis artigo de fondo, pero bueno, en fin, non foi nada rigurosa a miña análise, que dicir, non é nada fiable, nada fiable, non, non ten nada científica. Pero, bueno, supoñamos, supoñamos que xe xa unha proporción de 40-60% de diferencia. poñamos que me equivoquei por completo, que hai unha diferencia dun 50%, o sea, que non hai diferencia. ¿Mm? Que estamos a un 50% nas páxinas da prensa. Bueno, é moi importante, pero muda a liña informativa e cultural. Iso. Quero dicir, é moi importante, é fundamental. É importante entrar con cuñas neses intersticios, poñer en dúbida o monolítico do discurso, evidencialo, pero xunta esa variable que é fundamental, que é fundamental, tamén deberíamos estar introducindo no debate outras variables. As destinatarias da información cultural son maioritariamente, somos maioritariamente mulleres. A poeta Xoana Torres decía «As mulleres sostemos a metade do ceo». Pois no caso da cultura, as mulleres sostemos máis da metade da cultura e das súas industrias. E iso sí que hai estudios que os certifican. Así que somos máis lectoras, frecuentamos os museos, asistimos ao teatro en número considerable, somos as destinatarias maioritarias. E mesmo, desde hai uns anos, é posible mesmo que unha, que resistremos unha maior presenza de mulleres e participación de mulleres que hai décadas, pois, nos distintos ámbitos da cultura, na, na creación, como autoras, eh, como xestoras, como productoras, nos urados, nos comisariados de exposicións, no, no deseño urbano, nos estudos de arqueoloxía. É posible que se xamos algúnas máis, e que se xamos as destinatarias mayoritarias. E, ainda así, o comportamento do sistema cultural, da estrutura, segue a ser sexista. Agora somos nicho de mercado e autoras de literatura de mulleres. Nos, as maiores consumidoras, non me gusta moito a palabra, pero bueno, en fin. O canon, a voz de autoridade, segue a ser grave, como diría Mary Ver, segue a ser masculina. Así que entre a muller, a muller dito así en singular como se si fósemos todas unha, como nicho de mercado, o desprezo de certa literatura por ser cousa de mulleres, dito así en plural, con todas as connotacións que ten, entre unha cousa e a outra, andamos na ilusión de que todo está a mudar e si, sí, se cada todo está a mudar. Bueno, algúnas cousas están a mudar, pero gostaríame colocar algúnas preguntas. Por exemplo, que pasaría se as mulleres deixáramos de consumir, agora se utilizo, o xornalismo sobre representado polas cotas masculinas? Se deixáramos de, de lelos, por exemplo. Outra pregunta, que papel imos xogar as mulleres nas relacións entre mercado, cultura e poder? E se comenzamos a falar de asendas propias para outro xornalismo? E, a implicación das, das profesionais, das xornalistas eh, na folga do ano pasado foi, por exemplo, creo, decisiva. Tivo un efecto multiplicador e inclusivo. E o resultado foi moi emocionante. Algúas nunca pensamos que podíamos ter vivido ou chegar a vivir algo así. Deu-nos a todas moitos azos, sen dúbida, e esta é a parte optimista. Mais, ven a parte pesimista, as cifras, a calidade de vida das mulleres segue a debuxar un perfil de grandes, grandísimas desigualdades. A brecha salarial, os traballos impagados, os cuidados, o teito de cristal, a violencia, o asedio sistemático, constante, os asasinatos. Cada novo asasinato evidencia a profundísima fenda social, a greta profundísima da nosa liberdade, da nosa dignidade colectiva. Bueno, fomos aprendendo nestas décadas a desvelar como opera, como funciona, como son os mecanismos, como fai o sistema. Pero o sistema patriarcal renovase constantemente, reformulado, baixo novas apariencias. Por iso creo que temos que estar contentas, esperanzadas, pero tamén moi atentas. Preocúpame Por exemplo, o efecto de lavado de cara que, que poidamos propiciar. A nosa utilización para desactivar o discurso. A incorporación de mulleres en calidade de mulleres. Ata que, que punto a nosa participación reforza o discurso do medio e a súa posición en cada momento. O que comentaba antes, ¿no? de, de está disposto a admitirnos sempre que cando, sempre cando a nosa presenza pois iso, reforce a súa, a súa democracia. Preocúpame a ansiedade do teito de cristal ou como algunhas se empoleiran sobre outras. O trepismo femenino. Eu sei que as mulleres temos dereitos, temos dereito a, a non ser excesivamente excelentes. Temos dereito a... Somos malas, podemos ser peores. Temos dereito a ser trepas. Temos dereito a todo. Pero digamos que a mí, como feminista, non me interesa esa presencia. Eu aspiro... Aspiro a outros medios. Aspiro a outro xornalismo. Eu creo que a presenza das mulleres nas páxinas dos medios, nos medios como profesionais, é unha cuestión de xustiza social. Outra cousa é o discurso que esas mulleres nos traslademos ou encarnemos. Unha sociedade que se quere igualitaria, que se quere xusta, que se quere democrática, ten que recoñecer, como decía, creo que era Marta, Marta García Llero ano pasado, non? ten que recoñecer que a súa visión é chosca, se non conta co 50% da, da poboación. Non? En ese sentido, as cantidad, a, cantidade cantidad relevante, as cotas son importantes, son necesarias como estrategia de, de corrección da injustiza. É eh, unha cuestión de, de justiza social. Pero a mí interésame o xornalismo desde o feminismo. Interésame o xornalismo feminista que crea outra xenda, que observa outra realidade e que relata outro mundo. E é moi importante, precisamente agora, é moi importante, porque agora apenas podemos contar nada nos medios convencionais, tampouco as mulleres. Se antes e agora e chosco vai camiño de ser, de ser cego, xa Se nin mira, outros fano por él. De algún xeito, o xornalismo, estou falando do xornalismo como ben público. Está na UCI. Agora, o que, o que predomina é un comportamento que ten máis que ver coa explotación mercantil e, e, e co comercio que, que co xornalismo libre. Bueno, e non me estendo máis, simplemente vou, vou rematar. Eu, como falo desde, desde este lugar de desde o feminismo, do, do xornalismo. Vou rematar con unha frase, un, unha frase que eu utilicei para pechar un texto que escribín para un festival de poesía, pero ven o caso, porque de algún xeito eh, explica a miña posición. No? E é que non queremos un sitio, queremos outro lugar. Gracias. de novo, Ana. Eh, para abrir a ronda de, de preguntas, ti eh, foches unha das, eh, das impulsoras dunha asociación eh, feminista nos anos 90, a Asociación de Mulleres Galegas na Comunicación. Agora vense de crear unha nova, as xornalistas galegas hai nada, escasos meses. Ti dís que as reivindicacións de hoxe son as mesmas que entón, ¿no? que as cousas non cambiaron tanto. Sin embargo, Eh, sen querer pecar de ser moi optimista, Eh, as, o punto de partida agora non é o mesmo, non? Uh -huh. Si, sí, non. Que as cousas cambiaron. <laughs> o que pasa que seguramente non cambiaron todo o que nos quixeramos, non? Pero si, sí, si, sí, si sí cambiaron. Agora ben, cando nos fixemos Mugacón nos anos 90, eh mulleras galegas na comunicación eh alimentábanos ese espírito de, primeiro decir, estamos aquí, Eh, e hai que facer outro tipo de xornalismo. Non? Que eu creo que é o mesmo eh, que alimenta un pouco a creación de, de xornalistas galegas. Quer dizer, estamos aquí, te, vamos tentar facer uns medios máis, máis igualitarios, máis equitativos, máis xustos, e de alguna maneira tamén eh, velar pola situación laboral das, das xornalistas. E era un pouco tamén o que nos moveu, o que nos moveu a nos naquel momento. Eh, seguramente, claro, daquela éramos menos mulleres no xornalismo, ainda que éramos bondas, non? Pero eh, o que había era, eu creo que hoxe en día hai máis conciencia, máis recepción social, eh, máis, eh, sen dúbida, eh, complicidade non? eh, que daquela. Iso sí, nese sentido as cousas cambiaron. e, e máis sentidos, claro. Ola. Eh, eu quería facerche unha pregunta referente ao canon que comentabas antes, que no xornalismo cultural eh sempre cando intentas falar denda perspectiva de xénero ou o feminismo, eh moita xente che responde que a creación cultural e artística é como algo objetivo, que hai que utilizar criterios de calidade eh, estéticos, o que o que ti chamabas canon e eh, eh que entón non ten ningún sentido pois, analizar dentro do punto de vista de, do contido ideolóxico xa non de, do que contén a obra en sí, senón de, de a posición que, pa, de, que parte o propio autor, etc. Como que a mirada feminista sobra no xornalismo cultural porque eh, o arte pois, está como liberado de, todo, de, todo, de toda política e ideoloxía. Entón, eu quería preguntar xe ti que lle responderías a esas persoas que din que, que non ten sentido pois... Eh, por exemplo, a charla que ti de mm hoxe. -hmm. Bueno, pois pues, que eu creo que a arte está cheo de ideoloxía e de, e de, e de política. E, quero dicir, os códigos, o canon, as estéticas, son definidas por alguén, por un... Non, non é algo neutro. Todo ten a súa carga de ideoloxía. En ese sentido, a arte ou a cultura igual que calquera outro sector da, da social. Non? Eu non coincido con esa, con esa visión da cultura. agradecerte a intervención e a exposición que, que has feito. Non? Eh, eu quería preguntarte como pensas ti que sería a mellor maneira de que dende, dende o consumidor poidamos eh, facer saber os medios que non estamos de acordo con co que estamos vindo. Non? Por exemplo, eu estou harta de ver eh, as noticias sobre violencia de xénero eh, as mortas, non, non as asesinadas quero dicir, Eso é reiterativo, se sabe entre a toda a profesión que non se debe facer de decir, non? Eh, por exemplo, iso mortas, non? Eh, que facemos nos como consumidores, quero decir, eh, realmente que decir? Si o compartimos, si o criticamos, pero non se o facemos saber o o, o diario, non? O uh -huh. a prensa que está escribindo estamos facendo algo, estamos dándolle unha publicidade de que o mellor din é mellor que seguíamos ponendo mortas porque esa noticia é máis compartida. Un pouco esa... No? Uh -huh. Sí, bueno, no, eu tampouco sabería decir moi ben cal, cal é a, a fórmula. Eu creo que é moi importante expresar eh, publicamente o desacordo con, con liñas xornalísticas e con e con ese, ese tipo de información. Se eu creo que é importante expresar o desacordo. Non sei se eh, o sistema ese de criticar a través de retweet e todo isto, tal vez, a mellor, ese non é o, máis, é o máis adecuado. O que sí é importante é organizarse e expresar públicamente, de alguma maneira, que, que non se pode seguir facendo ese tipo de xornalismo con respecto ás mulleres, neste caso aos asesinatos. Non? pero tampouco sabería decir cal é a fórmula. De alguna maneira, facelo público e de alguna maneira expresar públicamente esa, esa crítica, eu creo que sí, porque eso é, é o que le va facendo o movimento feminista e as profesionais, desde distintos campos, sempre hai ámbitos desde, o que traba, desde os que traballar, non? Bueno, se non que mai preguntas... Vale.